Peñas Boiro consegue reunir 6.000 euros en beneficio da SANOG. A súa andaina solidaria, que superou os 700 participantes, resultou todo un éxito. 6.000 euros foi a cantidade final que a Asociación Peñas Boiro donou íntegramente á SANOG como recadación da andaina solidaria Peñeira. A primeira edición desta andaina resultou en todo un éxito de participación, superando os 700 inscritos. Dende a organización, de feito, aseguran que non será a última delas. Uns 6.000 euros que se transferiron de xeito íntegro á SANOG e que se conseguiron grazas aos 701 inscritos na andaina e os 52 dorsais cero. O total recaudado foron 6.000 euros, o cal, dende Peñas Boiro, estamos super orgullosos porque foi o primeiro evento solidario que facemos desta índole, como é unha andaina. O día da presentación, comentábamos, só quedaban 3 días para poder inscribirse a xente, e tiñamos tiñamos 350 inscritos xa nese momento, e acabamos con 701 inscritos para a andaina e 52 dorsais cero. Polo tanto, foron 753 participantes en total os que fixeron donacións a través da aplicación, que era o único medio que tiñamos para poder inscribirse ou donar a través do dorsal cero para a andaina. Por eso que gracias, 753 gracias. Unha cantidade que percibe agora a SANOG e que lle permitirá recadar fondos para axudar a mellorar a calidade de vida de cativos e de adolescentes doentes de cancro. Dende a SANOG só temos palabras de agradecemento. Moitísimas gracias a Peñas Boiro por esta iniciativa tan bonita. Grazas tamén ao Concello de Boiro e ás empresas que colaboraron e, por suposto, moitísimas gracias a todas as persoas que participáchedes e que apoiáchedes esta causa. Con este tipo de iniciativas, a SANOG pode seguir brindando apoio e axuda á infancia e adolescencia con cancro e ás súas familias, polo cal reiterar os nosos agradecementos. A andaina solidaria Peñeira é para o alcalde unha boa mostra do espírito solidario dos veciños, sempre dispostos, segundo o rexedor, a axudar nas causas sociais. Entre Peñas Boiro, a SANOG e as empresas colaboradoras do Concello de Boiro, pois, bueno, o que estamos facendo é unha gran labor solidaria e, bueno, espero e deseo que sigamos así, porque Boiro é un pobo solidario e todas as veces que se chama as portas dos nosos veciños responden con unha gran afluencia. Así que moitos parabéns a todos e a seguir traballando.